Durante o outono, os gaios almacenan castañas, noces e landras enfurados debaixo da casca das árbores, nos troncos ou no chan, o que favorece que poidan dispoñer de landras para comer durante todo o ano. Para atopar as súas despensas, memorizan puntos de referencia e mesmo colocan pedriñas a xeito de balizas. Este gaio parece que xa almacenara unha landra noutro momento e voltou neste intre para comela.